Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Vamos a, como todos os lunes, tivemos xunta de goberno e vamos a dar conta dos asuntos máis importantes acordados nesta xunta, non? Como sempre digo, é unha situación de normalidade, de plena normalidade nunha administración, o feito de que comparezcamos, de que celebremos estas xuntas en onde se adoptan multitud de acordos que son bons para a nosa provincia, por outra banda, pois que fagamos eso con total periodicidade e normalidade, someténdonos, como sempre, a presencia pública, non? Para elo, como decíamos, na xunta de goberno de hoxe, aprobamos un total de 17 axudas, ademais de resolver a convocatoria dun concurso público de axuda de subvencións para asociacións de protección animal. Quero resaltar que se trata da segunda edición destas subvencións. Son axudas que teñen como que nos demandaron as asociacións de protección animal e suman 25.000 euros e que nos axudan moitísimo na xestión das canceiras e sobre todo logo no proceso de adopción de animais e en definitiva de favorecemento da súa outra vez recuperación para familias, para a sociedade. Por lo tanto, este concurso que o ano pasado, xa digo, foi a súa primeira edición e tratouse dunha actividade totalmente novedosa, pois este ano xa se consolida e se resolve pois efectivamente por este importe prácticamente 25.000 euros. O total das decisións adoptadas no día da data nas diferentes axudas chega prácticamente ao medio millón de euros, 484.000 euros. En este caso, ademais, pois casi se dividen a partes iguais entre o que vai destiñado por unha parte a concellos e por outra parte a entidades, non? Concretamente a concellos son 267.000 euros, pois son os concellos de Castrelo de Miño, de Entrimo, de Avión, de Boborás, Chandrexa de Queixa, Leiro, Paderne de Allariz, Vilar de Santos e o Riós, e o obxecto das mismas, pois os habituales necesidades dos concellos, infraestructuras viarias e de recuperación de elementos etnográficos, melloras de abastecemento de servicios como abastecemento, saneamento e tamén infraestructuras deportivas. No que atinxe as entidades, pois son, neste caso, prácticamente 220.000 euros, 218.000 euros concretamente, e aquí destacan algunhas subvencións fundamentalmente no eido social. Así, pois, suliñamos os 50.000 euros que se lle conceden á Asociación Dón Ourense para a mellora da súa sede, así como os 60.000 euros que lle concedemos ás Panas co proxecto, coa finalidade ou co obxecto de acometer reformas nos centros desta Asociación de Pais e Nais de persoas con discapacidade intelectual. Pero, ademais destas axudas no ámbito social, tamén temos outras de carácter turístico, como a que se lle os 20.000 euros que se lle conceden á ruta do Viño do Ribeiro para a promoción turística, ou aquelas de carácter social, como poden ser efectivamente as destiñadas de carácter social, pero neste caso asociativo, como poden ser as destinadas a asociacións de veciños de Vilanova dos Infantes por un lado ou de Ventraces por outros. En definitiva, pois xa ven que cubrimos tanto no ámbito dos concellos como no ámbito das entidades prácticamente todas as finalidades sociais dunha maneira moi destacada, pero tamén finalidades deportivas, culturais, etc. Isto é o máis importante da xunta de goberno, pero os datos concretos, como sempre, teñenos no departamento de comunicación, que teñen aí deducidos ou explicados exhaustivamente todas e cada un dos puntos. Eu que fixen un resumen daquelas cuestións máis salientables e que merecen ser destacadas a xuicio desta presidencia. Pero quería deteñerme un rato antes de rematar e quedar as súas preguntas
Quería deteñerme nun acordo que coñecemos o pasado venres e que, bueno, pois podemos calificar na xestión da Deputación como un fito extraordinario como foi esa decisión do Goberno Central por a que se nos conceden dous plans de actuacións tanto na comarca de Valdeorras como na comarca de Ourense Sur e que importan, que suman entre os dous unha cantidade moi importante como son 14,5 millóns de euros, concretamente 14.550.506 euros con financiamento esencialmente europeo en dous plans de desenvolvemento sostible, como dixemos, tanto para a comarca de Valdeorras como para Ourense Sur, que engloba os concellos de Barbadás, San Cibrao das Viñas e Pereiro de Aguiar. Estamos no proxecto máis grande en canto a cuantía de subvención ou de captación de fondos europeos por parte desta Diputación. Tiñamos un antecedente importante que era o PERTE da auga, o PERTE da digitalización do ciclo da auga, que chegaba aos 13 millóns. Neste, aínda que nos concederon, se logo farei unha pequena referencia a elo, que nos concederon unha parte do proxecto, parte esencial do proxecto, aínda así sumamos 14,5 millóns de euros e, por tanto, superamos ampliamente, o anterior, que era, xa digo, o que máis tiñamos, o máis importante. A captación de fondos europeos para calquera administración, pero tamén para a administración fundamental, é, sin dúbida, un obxectivo estratégico e un obxectivo fundamental. Eu creo que lle quero dar uns datos que contextualizan ou poñen moi claro cal é realmente o efecto desta subvención ou desta captación. Concretamente, os seguintes datos. A toda hora tiñamos captado de fondos europeos 18,4 millóns de euros. Agora sumámoslle estes 9,5 que nos dan nestes dous proxectos, o cual supón efectivamente máis de 27 millóns de euros. Se temos en conta que o orzamento da Diputación son 105, estamos falando de 27 millóns de euros, estamos falando, creo que, dunha boa xestión, dunha importante xestión que acredita que efectivamente conseguimos este obxectivo de atraer ou de captar fondos que logo, complementados cas aportacións que se fan desde as administracións, tanto dende a propia Diputación como os concellos afectados, estimamos que tamén nos vai a axudar aquí a Xunta de Galicia, efectivamente estamos no camiño de decir que estamos falando de prácticamente un tercio do orzamento da Diputación, ou incrementamos os recursos da Diputación destinados aos concellos nas súas diversas modalidades prácticamente nun tercio, o cual eu creo que é unha cantidade moi, moi importante e que merece ser destacada, e eu quero resaltar aquí o traballo que se fai desde o departamento correspondente de fondos europeos para lograr estes obxectivos. Bueno, centrándonos un poquinho, porque xa faremos unha presentación máis polo miúdo, tanto do Ourense Sur como de Valdeorras. Xa adianto que para Valdeorras seguramente iremos a semana que ven alá e prácticamente temos cerrado presentalo aquí, e Ourense Sur tamén o presentaremos inmediatamente no detalle, pero decir que en definitiva son 9 millóns de euros dos que un 60% efectivamente son captados ou son financiados íntegramente por fondos europeos. Efectivamente, tamén quero resaltar que estes proxectos eran un pouquiño máis grandes. Ao final temos 7,2 millóns de euros, cando eran por cada un diles, cando eran un total de 10 millóns. Aspiramos, evidentemente, podense reformular e por tanto executar isto, pero aspiramos a seguir captando máis fondos europeos que complementen, que sumen a estes 7,2 millóns de euros captados. Creo que existen mecanismos na orden de convocatoria que nos permiten facelo, e ademais seguiremos avanzando probablemente na colaboración con outras administracións para que nos complementen e
O noso objetivo é intentar sacar os proxectos na súa totalidade nos 10 millóns de euros cada un diles nos 20 e non solamente nos 14,5 que nos quedamos agora, que é moitísimo, xa digo, pero que todavía aspiramos a mellorar. Simplemente indicar que se tratan de dous proxectos, como decimos, importantes para esta provincia por a cuantía e por a finalidade dos mesmos, concretamente o Plan de Actuación Integral de Valdeorras afecta a comarca, chámase por os camiños do SIL, e ten actuacións, insisto, tan importantes como recuperación de roteiros históricos, programas de regeneración urbana, habilitación de vivendas públicas, mobilidade sostible, bueno, en definitiva, moitísimas cuestións que van a servir para que a comarca sexa capaz de fixar poboación, sexa capaz de atraer investimentos e ofrecer novas oportunidades de desenvolvemento. E o Plan de Actuación Integrada Ourense Sur, que, como digo, abarca ou comprende os concellos de Barbadás, San Cibrao, das Viñas e o Pereiro de Guiar, trátase dun territorio moi dinámico, un territorio dinámico económica e socialmente, porque son 3 concellos que crecen en poboación, 3 concellos que entre os 3 suman máis de 25.000 persoas, o cual creo que supón prácticamente non, pero un 10% da poboación da provincia, creo que é moi importante, non? E unhos concellos nos que conviven, pois eso, áreas industriais, espacios naturais, núcleos urbanos e núcleos rurais, e o que pretendemos, efectivamente, é unha maior conectividade entre os mesmos, un desenvolvemento social, económico e cultural, e para iso habilitamos unha serie de actuacións, como son a creación dunha rede de sendas peonís e ciclistas que favorezcan a mobilidade sostible, a integración do Parque do Río Barbaña como eixo de conexión ecolóxica, actuacións de humanizacións en núcleos como o Pereiro, o Centro Interxeneracional en San Cibrao das Viñas, ampliación do pabellón polideportivo en Barbadás ou un novo equipamento cultural no Pereiro de Guiar. En definitiva, estamos ante proxectos que sirven como para reforzar a cohesión territorial, social, mellorar a conectividade, impulsar prácticas sostibles e, en definitiva, modernizar os equipamentos locais. Como ven, pois xa digo, habrá ocasión de desmenuzar polo miúdo estes proxectos, pero, bueno, no que estamos moi satisfeitos, xa digo, de ser quen de captar estes fondos que, ademais, están perfectamente, como digo o seu nombre, plan de actuacións integrados, é dicir, están pensados no conxunto, non se tratan de actuacións ailladas, que máis ou menos aporten valor, senón que precisamente o valor, ademais de por ao que supoñen de actuacións, ven por ese carácter integrador en donde os proxectos se conciben todos en conxunto, é dicir, no caso da comarca de Valdeorras, evidentemente, pois é unha comarca, e no caso do Ourense Sur, trátase de 3 territorios ligados xeográficamente cunhas características económicas e sociais moi semellantes que revelan ese extraordinario dinamismo poblacional e económico, e onde efectivamente as actuacións van a conlevar a unha maior integración e a un maior desenvolvemento, sin dúbida ninguna, destes concellos. Bueno, pois unha vez máis, luns rematado, no sentido de dar conta, efectivamente, das actuacións destes acordos, e, como sempre, insisto, concellos, entidades, vimos que as entidades nos seus diferentes ámbitos, todo o mundo se sinte ou se pode ver atendido, resolvemos cuestións pois tamén novidosas, ou volvemos a continuar a resolver cuestións importantes, como esa adxudicación para estas entidades protectoras de animais, que colaboran con nós en algo tan importante como é a protección animal, e despois temos conta, efectivamente, desta captación extraordinaria de fondos europeos, no que é o maior proxecto de captación da Diputación hasta o día da data. Esperemos que o podamos superar noutros, e que, xa digo, por datos que ofrecemos, pois creo que acreditan que se están facendo as cousas, creo que razonablemente ben, en a captación de fondos, porque ter 27 millóns dun total de 105, pois me parece que é un dato suficientemente revelador do que significa esta actuación. Por a miña parte, nada máis, quedo a disposición de vostedes para calquera pregunta, aclaración, referida a este ou outros temas que vostedes queiran plantexar. Mais nada. É un tema moi repetido igual, pero é polo transporte metropolitano.
O tema é o seguinte, moi fácil, eu creo que moi claro. O transporte metropolitano aquí houve varias mesas técnicas, mesas nas que participamos todos os concellos e técnicos dos concellos, tanto técnicos de concellos como da Diputación como do propio Concello de Ourense. Aí estableceronse unha primeira fase de actuación que consistía no que todos ustedes coñecen como é unha extensión de liñas, non? Extensión de liñas que acordamos efectivamente é que supoñían prácticamente era unha primeira fase sinxela, relativamente sinxela, e que se podía abordar inmediatamente, porque abordar unhas fases moito máis amplias probablemente terminaría en non chegar a ninguna acción concreta. Estableceronse cales eran as liñas que eran susceptibles de ser ampliadas e a extensión das mesmas. Bueno, efectivamente, cando estamos nese proxecto, nese proceso, onde agora queremos cuantificar cal é o coste, pois nos encontramos, obviamente, porque saben vostedes que estamos falando de transporte metropolitano, por tanto, neste caso de extensión de liñas que son prestadas por o Concello de Ourense e que pasarían a ser prestadas en concellos limítrofes. Que ocorre? Pois que todo o mundo sabemos que hai unha remodelación importante, unha remodelación además moi dinámica e moi cambiante, porque efectivamente vemos que hai bastantes cambios, e obviamente nos o que lle preguntamos ao Concello de Ourense era que se con estas novas liñas efectivamente se manteñía o plano anterior. E bueno, ao final o que nos dixeron era que, estou falando, simplemente foi unha pregunta, porque ao ver este coñecemento, e nos dixeron que esencialmente que sí, pero bueno, que estaban implantando, e como vostedes saben, ademais, teñen cambiado moito. E, polo tanto, nós o que estamos esperando é que se nos diga, efectivamente, pois que como quedan definitivamente esas liñas e se é posible levar adiante ese plan inicial que nós tiñamos posto. Non hai outra cousa nada máis que isto. En un momento que se nos volva a decir pois, que as liñas se siguen manteñendo e que é posible a extensión das liñas na forma proposta, entón, efectivamente, pasaríamos ao que é a evaluación do custe económico e a tramitación diferente que aí sería xa, por unha parte, non teria que entrar os concellos e a Xunta de Galicia en todo aquilo que se refire ás concesións afectadas por extensión de liñas. máis, nada máis. Bueno, rematamos logo. Bueno, pois nada, moitas gracias.